my most sensitive areas were inflamed. My extremities pulsating. De acometer unha mudanza radical da gestión dos recursos hídricos que permita manter a calidade das augas litorais e continentais mediante a disminución do consumo e unha exeitada depuración. Non podemos esquecernos do impacto social desta instalación que leva máis de 11 anos causando graves trastornos á veciñanza, con cheiros fedorentos, ruidos. Os residuos industriais non se tratan previamente de xeito específico nas propias empresas, senón que se verten cara unha depuradora que está preparada para tratar exclusivamente a materia orgánica das augas domésticas. Desde a Río non se vende, estamos en contra da ampliación da actual edad e denunciamos que a nova macrodepuradora non vai solucionar os problemas de depuración existentes, senón que vai amplificalos. Polo tanto, exiximos o desmantelamento da actual estación depuradora e a total recuperación ambiental da Xunqueira do Lagares. Que se realice unha depuración integral, eficaz e urxente, mediante unha rede de pequenas depuradoras soterradas e interconectadas, que garantan a correcta depuración en toda circunstancia. Por unha ría viva e limpa, depuración eficaz, sí, macrodepuradora non.